Que tal? Moi boas tardes, benvidos a este pabillón municipal de Pontevedra. Benvidos a esta festa do balonmán, que esta Final Four masculina. Este primeiro partido que temos por diante entre o Carballal e o Siria, dos equipos que na xornada de onte saíron derrotados nas súas correspondentes semifinais, e que hoxe teñen por diante un duelo no que vanse xogar esa plaza no sector nacional, esa posibilidad de acceder a competir na competición nacional xuvenil, e que decidirase no partido de hoxe este terceiro e cuarto posto. Teño aquí conmigo o meu carón para comentalo a Santi Garrido. Que tal, Santi? Que tal, Pablo? Moi boa tarde a ti e a todos os espectadores. Temos por diante un partido interesantísimo, e temos tamén a pé de pista a María Fresco, disposta a interactuar cos protagonistas. Que tal, María?
profesionais, así que vai ser un partido moi emocionante donde hai moito por decidir. Vémonos ao descanso, devolvos a conexión. Un partido moi interesante o que temos por diante. Un partido no que tamén podemos falar de nomes propios e do acontecido na xornada de onte, onde quizáis saltou a primeira sorpresa desta competición, que non é de todo sorpresa, pois sabemos que o Luceros é un equipo con moito potencial, un equipo que no partido a 7:30 poderá poñer en problemas a un todopoderoso como é o Cisne, pero que quizáis o Carballal partía como favorito nesa semifinal. Saiu derrotado polo Luceros despois de dúas prórrogas e un final de infarto. Santi, que nos podes comentar desa xornada de onte na que estos dous equipos saíron derrotados? Pois foi un partido que de cara ao espectador foi excepcional, de tres partidos que non se repiten en moito tempo. Pois efectivamente o Luceros empezou xa a primeira parte con moitísima solvencia, con moitísima solidez, e sobre todo no plano ofensivo, onde se mal non me lembro encaixou 21 goles, foi capaz de avasallar a portería constantemente do Carballal, saltaba a sorpresa, pero ben é certo que o Carballal, como un equipo correoso, duro, intenso, osado, en moitos momentos incluso foi capaz de darlle a volta ao marcador, incluso na segunda parte foi capaz de situarse por enriba, pero despois de dúas prórrogas e de uns 7 metros xa co tempo cumplido frenético, non apto para infartos, pois foi quen Manu Pérez nesa liña dos 7 metros de alcanzar o gol, a pesares da grandísima intervención do porteiro, en fin, alzarse coa vitoria, unha vitoria traballadísima, xa non solamente polo desgaste dos 60 minutos máis as dúas prórrogas, senón solamente por o ritmo do partido, no que hubo moitísimas alternativas nesa segunda parte, a pesares da primeira, un partido interesantísimo que xa digo, desde o punto de vista do espectador, vamos, un verdadeiro placer. Un partido, unha victoria do Balonmán Luceros que cobra especial importancia tendo en conta que bastantes pezas fundamentais dese equipo son xogadores de primeiro ano, como pode ser Manu Pérez ou Gael Blanco, por exemplo, por decir dous nomes, e que conseguiron doblegar a un equipo con moita experiencia nestas lides, o Carballal, que é un equipo que durante moitos anos acadou ese campeonato galego, acadou esas clasificacións para os sectores nacionais. Quizáis tamén a baixa de Roy Gallego, xogador que é un referente tamén dentro deste equipo, que por desgraza non ha podido participar apenas nesta temporada, ao que lle mandamos un saúdo desde aquí, pois tamén perderon unha peza moi importante, e restouríais un pouquiño quizáis de competitividade nese enfrontamento contra Luceros, e o Siria que competiu contra o Cisne, quizáis o principal favorito para levarse este campeonato galego, xa non só polo potencial da súa plantilla, dos seus xogadores, senón tamén por xogar en casa, aquí en Pontevedra. Que podemos comentar desa semifinal do Siria contra o Cisne? Pois foi un partido no que ben é certo que sempre foi por enriba no marcador o Cisne, pero non é tampouco menos certo que tuvo na segunda parte un tramo no que de moitísima incertidumbre, especialmente ofensiva, no que o Siria foi capaz a través de xogadores como Brais Puñal, de sacar rédito, de encontrar extraccións de goles, se non mal non me lembro, foron quenes incluso de situarse a 4 goles e sentar certo medo no banquillo, en Víctor Efrén, o adestrador do Cisne, pero ao final impoñeuse o que parecía a lóxica, o talento individual de xogadores, en fin, dun nivel altísimo, que nos momentos finais, nos momentos derradeiros do partido, saben como manexalo, Moitos nomes propios dese Cisne, que falaremos máis adiante, analizaremos esos dous equipos que xogan a final ás 7:30, pero polo de agora falaremos dos nomes propios deste partido, deste interesantísimo Carballal contra o Laver Siria, dous equipos tamén con estilos diferentes. Laver Siria con ese ADN de Carballo, ese xogo tan vertical, con xogadores tan intensos e tan peleóns, un equipo aguerrido, quizáis é a palabra máis adoada para definilos, contra un Carballal quizáis con un xogo colectivo máis elaborado e máis coral, pero quizáis un puntito de intensidade que é imposible de igualar cando xogas contra o Siria. Por enriba de todo, neste partido, neste encontro, neste terceiro e cuarto posto, o que temos que celebrar é que dúas das maiores productoras de canteira de xogadores de base están a producir encontros neste partido.
xa sabemos cales son os estilos, xa fallanos que teñen estilos de xogo que están perfectamente identificados como tales, o Siria encanta esas discusións profundas, ese xogo, en fin, cunha alto grado de profundidade, o Carballal encanta xogar un ritmo moi alto de xogo, neste caso, con Iago poden permitirse ese luxo e con Alex tamén acompañando na primeira liña, non? Ben é certo que por facer un símil que tampouco nunca está de máis, non? Poderíamos dicir que Roy e o no xuvenil masculino que Carla Baltasar foi a mañá, non? Co Porriño por buscar un símil, non? Xogadores tácticamente excepcionais, do mellor de Galicia, sin ninguna duda, non? E xogadores cun manexo dos tempos do partido, cun manexo do marcador, que ademais teñen o que ti ben decías antes, e ben o sabes porque lle destraches na selección galega, non? Un carácter, non? Aguerrido, recuperando a palabra que ti decías, son líderes, non? E hoxe en día moitos xogadores son capaces de emerxer sentimentos nos seus compañeiros, non? De intensidade, de loita, de non perder nunca a cara ao partido, non? Esos xogadores, sen dúbida, máis alá das estadísticas, como Carla, como Roy, en moitos casos aportan valores que están, ademais, poderíamos dicir, non tanto en extinción, pero sí que non son fáciles, non son doados de axar, non? Quizáis neste caso Roy Gallego quizáis teña un pouco máis de gol que Carla, un pouco máis a nivel estadístico, sí que ten mellores números que a Carla, pero é indudable a aportación de Carla, como demostrou hoxe mesmo no partido desta mañana para acadar ese campeonato galego. Por falar de nomes propios, xa introducías algúns deles, como pode ser Iago no centro, un xogador con unha maxia especial que quen del ler o balonmán de forma diferente ao resto dos mortais. Alex López nese lateral tamén unha auténtica potencia, con moitos recursos, con capacidade de penetración, con capacidade de lanzamento exterior, unha capacidade defensiva moi alta tamén, xogadores a ter moi en conta como pode ser Nano, como pode ser Anxo Fontán na zona dereita, e tamén un bloque defensivo forte nese centro de defensa tamén con Brais, facendo unha boa labor aí no centro. Por parte do Laver Siria, a quen destacarías nesa plantilla de guerreiros que ten o Siria? Pois se tivera que dicir un nome, non, quizáis decantaríame por Mario Cancela, un xogador que xa é un habitual, non, das seleccións galegas de base, un xogador que é capaz de xogar en todos e cada un dos postos da primeira liña, con moi bo lanzamento exterior, quizáis non caracterícese por a súa potencia exterior aislada como tal, senón coas súas fintas en distancia, non? Un moi bo manexo do balón, un lanzamento sorpresivo, distintos armados de lanzamento, un xogador que, como digo, pode desenvolverse en toda a primeira liña. Por dicir tamén algún outro nome, temos tamén a Esteban Puñal, un xogador con un para un e con unha verticalidade que tamén é difícil de encontrar no balonmán galego, no balonmán nacional en xeral, porque é un xogador que non pensa cando ven un pequeno intersticio, non? Entonces, quizáis sean dos xogadores máis determinantes, e ben sería un tanto egoísta tamén dicir que son dous seres os protagonistas porque teñen unha plantilla moi completa, dicindo un poquinho a palabra que tanto ti se gusta, Pablo, moi coral. Dani Mayo, Julián García no extremo esquerdo, dúas garantías, Martín Fuentes tamén que pode combinar ambos os dous extremos, Fernando Mayo, Diego Antelo manexando a batuta desde o centro, en fin, un equipo moi completo, un equipo moi intenso, un equipo que lle gusta defender, ou esa sensación transmiten, un equipo que lle gusta construir as súas vitorias desde a defensa, conseguindo balóns, arriscando con esa profundidade e con esa agresividade, entendendo agresividade como esa capacidade para buscar o balón en todo momento, non tanto nas accións violentas, por decir unha maneira, senón desa ambición defensiva que teñen os xogadores que caracteriza moito a esa canteira de Carballo. Polo de agora están a facer exercicios de enquecemento os xogadores. Quedan apenas 7 minutos para o comezo deste partido, e tamén comentar que quizáis por trayectoria, por experiencia, o Carballal pode partir como favorito, pero tamén pode ser que despois da derrota de onte, que quizáis foi máis dolorosa para o Carballal que para o Siria, quizáis o Siria partía máis como equipo débil nese enfrentamento ante o Cisne, quizáis o aspecto psicolóxico sí que lle poda afectar a un equipo como o Carballal, xa digo, un equipo acostumado a loitar polas grandes finais, polos grandes obxectivos, e que hoxe pode pesarlle un pouco esa vitola, ¿no?, de favorito e ese aspecto psicolóxico. Pois sí, estábamos a falar antes cos xogadores, efectivamente, xa non tanto pola derrota en sí, entendida como, en fin, como unha derrota máis. Era un partido certamente complicado, no que ben é certo que partían como favoritos, pero o Luceros é un equipo que non dá un só segundo do encontro por perdido, e que xa non era tanto, insisto, pola derrota en sí como tal, senón tamén por
por como foi a derrota, non? É dicir, un gol xa co tempo cumplido nos 7 metros, co porteiro intuindo e acertando na dirección do lanzamento e con un rechazo, en fin, pois quizáis desafortunada pola súa parte, pero ben é certo que en fin, que foi un partido complexo, un partido no que como dicíamos antes, Luceiros se foi superior na primeira parte, na segunda parte foi capaz de incrustar un parcial 8-1 a favor do Carballal, non? Entón, un partido de alternativas no que ao final decantouse desa maneira que a veces o balonmán ten esa maxia. Pues o ambiente que estamos a ver neste pabillón coas aficións dos dos equipos que están a facer moito ruido. Agradecemos esa ter aquí a afición, ter aquí a xente dos dous equipos animando, porque danlle un ambiente ao partido e podemos respirar o balonmán como noutros momentos pasados no que era habitual ver a xente no pabillón. Esperamos que esta situación chegue para quedarse, podamos disfrutar de ambientes de festa de balonmán como que promete ser hoxe. Tanto a xente do Laver Siria que está, sabemos, en fronte a nós, nas bancadas tocando as panderetas e os tambores, e xente de Carballal tamén que temos aquí diante a apenas uns metros, e escoitamos como tocan o bombo e como animan aos seus equipos, e que esperamos que podan disfrutar tamén dun partido emocionante, dun partido competido, un partido interesante que podemos ver hoxe, o que temos hoxe por diante. Impartindo xustiza, temos ao silbato a Pablo Barreiro e a Cristian García, dous árbitros novos, unha parella con moito futuro cara ao arbitraxe galego, e que esperamos que tamén fagan un bo papel. Pitaron onte un partido tamén desas semifinais, e son dous árbitros que están a facer unha boísima labor. Desexamos tamén a mellor das sortes e que pasen dentro que cabe desapercibidos, porque iso sería unha noticia boa para a súa labor. Dicíanos antes o delegado federativo, non, na fase juvenil femenina, que os árbitros teñen que ir consonte o partido, é dicir, non teñen que destacar nin por encima nin absoluto por debaixo, non, sino que teñen que ir consonte eles, e na mañana, sen dúbida, foi un deses casos, e esperemos que se sexa. Son equipos son árbitros, perdón, cunha ampla trayectoria, non? E non poñemos en dúbida o seu traballo. Quedan a piques apenas uns minutos para comezar o partido. Estamos adestradores a dar as últimas instruccións antes do saúdo protocolario, que pola megafonía do pabillón dirán os nomes dos xogadores e irán a saudar. Darán comezo o intercambio de golpes destos dous equipos en un partido que promete ser apaixoante. Está moi interesante esa guerra psicolóxica que falábamos dun Siria que quizáis tiña marcado este partido como partido clave na súa competición interna, cun Carballal que ten que reporse dun partido no que aspiraban a gañar, que aspiraban a quedar esa final e loitar polo campeonato galego, e no que agora están a xogar incluso quedarse fora dunha fase nacional, dun sector nacional que loitarán como os guerreiros que son para cadalo. Pues asistimos agora a presentación, pabillón que presenta un bo ambiente, moito ruido por parte dos afeccionados. Saludan agora os xogadores do Laver Siria, e recordamos aos espectadores agora neste momento de calma que se suscriban a canle da Federación. Poderán disfrutar do programa que se emite entre semana de Volta e Media, que presenta a nosa compañeira María Fresco xunto con Nacho Permuy, e tamén que participen no chat desta retransmisión. Estaremos atentos a ler os comentarios da xente, podremos interactuar con voscos, se participades nese chat. Por lo de agora, temos un mensaxe de ánimo por parte de Pablo Lago, con esa frase que acompaña ao Carballal a donde vai, ese Carballal nunca se rinde, e que querrán facer efectivo hoxe o equipo de Cabral, equipo aguerrido, un equipo construído con ambición para buscar ese sector nacional. Terminan de saudar os xogadores do Siria, xogadores carballeses. Pasamos ahora a presentación do
Carballal. Vamos aí, decíamos, falábamos antes de Roy Gallego, cuxa aportación vai máis alá dos goles que mete do que participa no xogo. Un xogador que non pode participar, por desgraza, por cuestión de lesións, que está aí a apoiar o seu equipo, non? E a transmitir ese liderazgo do que falábamos antes, ese pulo aos seus compañeiros. Todo un exemplo, Roy Gallego. Tamén recordar que a 7:30 temos outra cita importantísima, esa final do campeonato galego, que promete ser apaixonante, cun Luceros que intentará doblegar ao Cisne. Un auténtico equipazo este Cisne, con xogadores de moitísima calidade, e quizáis atreveríame a dicir que o mellor xogador desta xeración de Galicia pode ser Carlos Álvarez, xogador especial, e que se non o coñecedes, invito vos a ver o partido a 7:30 e disfrutar dese xogo, desas cualidades que ten ese xogador, porque é un auténtico espectáculo. Nese partido teremos, digamos, non imos decir dous modelos distintos, pero ben é certo que no Luceros prima o aspecto colectivo. Son xogadores que xa están feitos uns os outros dende fai moitos anos, non? Que co seu adestrador Adri Méndez está a facer un grandísimo traballo, teñen moitísima sintonía grupal, teñen moi claro que son as premisas do seu xogo colectivo, teñen xogadores da categoría de Manu, da categoría de Gael, non? E o seu porteiro tamén, que está a ser peza clave do seu éxito, non? E por contra o Cisne, que ben é certo que quizáis no xogo colectivo aínda están a adecuarse, pois é o primeiro ano que xogan xuntos determinados xogadores, non? É certo que presenten detalles técnicos de nivel individual que poden doblegar per se, aisladamente, a todo o xogo colectivo do Luceros, non? Agora sí, esto está a piques de comezar. Intercambiamos os primeiros golpes apenas nun minutiño. Saltan ao campo os xogadores de ambos os dous equipos. Carballal, vamos a Anxo Fontán ocupando o lateral dereito, parece. Vamos a Hugo Alonso no extremo dereito. Vamos a Brais Alonso ocupando, diría que o centro da defensa. Alex López tamén no campo, como non podía ser de outra forma. Iago no centro, Enano no extremo esquerdo. Veremos, non, como levan tamén o tema da fatiga despois do esforzo de hoxe, non? Tanto Alex como Iago como Anxo son xogadores que caparan moitísimos minutos no campo, non? Apenas teñen descanso, co cal veremos como se desenvolve no día de hoxe e como son capaces de xestionar tamén desde o banquillo o tema da fatiga. Non me había dicho, pero Iago Suárez na portería con ese número 1. Ahora balón en movimiento, Carballal. Un sete que casi podríamos decir de memoria. Y a la vez Siria, lo que vemos, xogadores da talla de Mario Cancela no extremo esquerdo. Vemos a Dani Mayo no 2 no extremo esquerdo. Martín Fuentes no lateral dereito. Veremos como se desenvolve o balón que xa se move, esa permuta na que vai a facer o 2 contra 2. Iago con Brais, moi ben, a oportunidade para Anxo que busca o extremo. Balón que quedaba invalidada. Saca Brais desde o pivote para Anxo. Alex no centro, Alex busca ese espazo, balón para Iago, e Iago con toda a ventaxa do mundo, que consigue marcar o primeiro gol do partido. Poñer un arriba o Carballal, e o Siria que ataca sen deterse en ningún momento. Decíamos a Diego Antelo no centro, Mario Cancela no lateral esquerdo e Fernando Mayo no lateral dereito. Fernando Mayo, que tamén adoita xogar na posición de extremo, non? E que é un xogador con unha calidade na definición excepcional. Extremo dereito que ocupa Martín Fuentes, extremo esquerdo que ocupa Dani Mayo. Mario Cancela buscando situación de ventaxa, non recibe a falta e contraataque directo. Parecía moi longo, pero o ha capturado Iago Costas. Perdón, Nano Costas consigue transformar. Moita velocidade por parte destes dous xogadores, tanto Iago como Nano. Moita calidade en base pequeno. Ten unha das sinais de identidade por parte do Carballal, non? Ese xogo co defensa 5 profunda a recuperar balóns, o porteiro perfectamente predisposto para sacar os contraataques, non? E tanto Iago como Nano pendentes de recibir as contas. Sinal de identidade, xa digo, do Carballal. Diego Antelo para Dani Mayo. Diego Antelo que busca de novo. Quizás falta de ataque, así o asumían os colexiados. Contraataque agora
Muy bien sacado por parte de Carballal. Carballal que parece dispuesto a imprimirle muchísima velocidad de partido en estos primeros intres. Con este 2-0 en estos primeros 2 minutos. Parece dispuesto a sacar de partido a sus contraataques directos. Yago mandando no centro, falando con sus compañeros, preparando a xogada. Que busca o excelente xogador. Esa permuta, Alex ocupa o centro. Alex que busca esa ventaja física. Menudo un contra un que no que supera a su oponente. Boa acción agora por parte de Alex. Se finta con saída débil e afastando o balón coa man esquerda, ¿no? Para logo incorporar co brazo executor. E que quizáis o feito de que Alex ase xogado no lateral dereito durante gran parte da súa vida deportiva, falle ter esas características especiais que teñen os xogadores diestros que xogan na dereita, e agora está a sacar partido tamén xogando na esquerda. Entonces, moi boa acción agora, moi bo este gol por parte do Laversiria. Lanzamento en apoyo de Mario Cancela. Mario Cancela que é un xogador o que terán que ter moi en conta. O Carballal se quere sacar algo deste partido. Polo de agora, 2-1, minuto 3 de partido. O Carballal a través de Yago. Yago para Alex. Alex que falla una trayectoria larga. Anxo Fontán que busca. Anxo Fontán que a piques está de conseguir una acción de 7 metros. Los árbitros se quitan ese golpe franco. Anxo Fontán es un xogador que quizás en sus cualidades son más hasta un extremo dereito por cualidades físicas, pero é un xogador con unha moi boa toma de decisión, un xogador que lee moi ben o xogo. De feito, recordo que na súa etapa ese balón a piques están de perdelo. Moi ben agora, moito ritmo por parte do Siria tamén, foi efectivo ese ritmo Dani Mayo con ese contraataque. Pois polo pronto estamos a ver cales van a ser quizáis o mapa do partido, non? As saídas rápidas a contra de ambos os equipos. Quizáis tamén o Siria está a explotalo polo pronto non moito porque non está a ter oportunidade, pero non dubidemos de que va a ser tamén uno dos pilares do seu xogo, non? Vemos dous esquemas alternativos distintos, 6-0 por parte do Siria, 5-1 por parte do Carballal, non? Que golazo agora de Alex. Tremendo lanzamento que acaba de sacarse Alex López, ese lanzamento de cadera en caída. Auténtico espectáculo ese lanzamiento, ese recurso, cómo es capaz de asustar ese lanzamiento a pesar de esta situación de desequilibrio que sufría. Decía antes de Anxo Fontán que un xogador que na súa etapa, na súa primeira etapa formativa como xogador en Chapela, recuerdo velo xogar de central moi habitualmente, sendo un xogador zurdo, o cal fala moi ben desa toma de decisión, desa capacidade para dirixir o xogo. Vemos agora a Yago dando cruce con Brais. Alex que chega ao centro, Alex que se eleva, Alex que lanza, moi boa resposta por parte de Mateo. Tengo lanzamento, hai oportunidade ao Siria de sair ao galope. Mario Cancela fai ese cruce con Diego Antelo. Diego Antelo tamén un xogador con moitísima calidade. Toda a primeira liña, ademais é unha primeira liña moi versátil, non? Xa dicías antes que tanto Anxo por parte do Carballal como dorsal número 22 Fernando Mayo son os xogadores que adoiten xogar máis ben no extremo, non? Pero que son perfectamente versátiles, poden adaptarse a esta primeira liña, cada un deles pode xogar, en fin, en calquera dos seus postos. Eso dá moitísimo xogo para os seus adestradores. Mario Cancela moi ben fixando o impar, dándolle continuidade cara a Fernando Mayo, balón que non acaba de chegar a Martín Fuentes no extremo. Moi ben agora continuidade por parte de Mario Cancela. Chega Mario, elevase Mayo. Mario que erra o lanzamento. Oportunidade agora para o Carballal para correr. Buscaba agora, falta en ataque. Xogador do Laversiria. Que xoga agora o Carballal de novo para poñerse 4-2 neste terceiro e cuarto posto na que está esa clasificación para o sector. Vemos a Alex como ocupa esa zona de extremo e busca o recurso de lanzamento por encima de Mateo. Non consigue superalo. Balón que chega á área do Carballal. Moi ben, esta acción en carreira por parte de Diego Antelo. Ese paso lateral que quitou a Alex da ecuación. Moi ben esa acción. É que un equipo como Siria, cando chega en velocidade, é un equipo moi complicado de deter. A verdade é que son xogadores con unha verticalidade notable, non? A máis estamos a ver como sube transición Mario apertando 2-3 do seu lado, non? Esas chegan en carrera os seus compañeiros para aproveitar as ventaxas que xera ter un xogador como Mario en ataque, que non, que é capaz de concentrar e comprimir a defensa no seu carón e xerar esas ventaxas, non? É un pouco parecido que aos que está a xerar tamén o Carballal a través de eles neses 1 para 1, non?
sensación agora ao extremo esquerdo, balón para Nano, Nano no que non é capaz de sumar un gol para o seu equipo. E, bueno, saudar desde aquí a xente que está participando no chat da Federación, especialmente a Juan Carlos Rodríguez, xogador do Calvo Siria de Primeira Nacional, ao que lle mandamos tamén unha aperta. E a nosa Noraboa, non? Están de Noraboa, pois acadaron o primeiro posto na clasificación da Primeira Nacional, non? Boísimo xogador este Juanca Ragnarsson, como está chamalo. Chega o balón a extremo dereito Martín Fuentes na súa primeira aportación. A Fernando Mayo ese lanzamento, apoio que calidade ten este xogador. Un lanzamento apenas en potencia, pero que iba envenenado, ese lanzamento que levaba veneno. Ese bote próximo, non? Neses lanzamentos pode distorsionar moitísimo a visión do porteiro. Ademais, sacouno con dous brazos por diante onde non había apenas soco, non? As capacidades dos extremos moitas veces xogando por fora son excepcionais. Un novo intento de Nano de superar a Mateo, pero polo de agora Nano é un xogador moi efectivo, pero xe non está nos seus primeiros dous intentos non conseguiu superar a Mateo, que está bastante acertado nestes primeiros minutos do partido. Minuto 8, 3-4 a favor do Siria, do Laver Siria, que conseguiu ponerse por delante. Mario Cancela dando mostras da súa verticalidade con ese paso lateral, ese un contra un demoledor que ten Mario Cancela. Es que ollo como se desate Mario Cancela, porque é un xogador dificilmente contrarrestable por parte do Carballal. Un dos xogadores máis desequilibrantes da Liga Juvenil desta xeración de xogadores galegos. E con moita experiencia neste tipo de partidos, non? No que está en xogo algo como a terceira plaza e consecuentemente o dereito a xogar o sector nacional, non? Un xogador con moitísima experiencia das seleccións galegas, incluso en concentracións nacionais. Buscando ese fly o Carballal, tiña ben anotado esa xogada o Siria e pideron ese salto sin balón por parte de Alex. E dello a oportunidade de novo para deleitarnos con este lanzamento. Dani Mayo dando mostras da súa calidade, perdón. Dani Mayo defendendo aí no 2 que acaba de definir ante o porteiro do Carballal, ante Iago, con unha calidade tremenda. 3-6 no marcador, non? De momento un inicio fulgurante do Siria. Non esperábamos menos de xogadores do carácter dos de Carballo, non? Boa acción agora por parte colectiva do Carballal. Conseguiu recibir ese balón Nano na liña e conseguiu ese 7 metros. Esa primeira exclusión para o Laver Siria. Oportunidade agora para o Carballal para recortar distancias. Iago Costas que disponse a lanzar ese 7 metros. Ten a Mateo diante. Lanzamento de primeiras con moitísima seguridade Iago Costas. Veremos que plantexa o adestrador nesta superioridade numérica defensiva, se como mañá arrisca cun sistema 4-2 ou 3-3 como facía o Porriño no juvenil femenino, non? Polo pronto 5-1. Veremos tamén que plantexa o Siria neste tipo de situacións cando vemos que retira porteiro, non? Si, retira porteiro 6-6. Quizáis o Carballal deste juvenil masculino é un dos equipos que máis confianza me dan agora de aproveitar as superioridades numéricas, polo traballo táctico que teñen detrás, por esa toma de decisión, esos xogadores de calidade que teñen. Creo que é un dos equipos que máis aproveitan desas situacións. Mario Cancela intentando buscar un hueco na defensa do Carballal, esa defensa numerosa, esa defensa densa, buscando agora ese espazo. Balón para a dereita, volve ese balón para Diego Antelo. Diego Antelo que recibe de novo, busca Diego Antelo, recibe a falta. Tamén a Carlos Varela, número 31 do Siria, que ocupa zona dereita do ataque. Mario Cancela buscando ese 2 contra 2. Mario Cancela buscando lanzamento, recibe a falta. Pasivo. Unha pieza de pasivo agora para o Siria. Ese lanzamento agora de Mario Cancela, que se perde pola banda. Sigue o pasivo, ten que atacar o Siria se non quere perder esa posesión. Chega Mario Cancela, como non, o que se xoga ese balón. E ese latigazo, ese lanzamento, ese armado rápido. Ese lanzamiento indescifrable para o porteiro, para JT, que está na portería e non puido detelo. Unha mágoa, porque un toque de longo, non? No cal, coa inferioridade numérica do Siria pasa prácticamente un minuto, se non acabou un minuto, non? E xa recuperar
van recuperar en breves, quero dicir, os xogadores despois dunha defensa longa, non unha mágoa que en situación de pasivo encaixe en ese gol. Cando te decía ante un xogador como Mario Cancela da súa talla, estás opuesto a esa situación, ¿no? De que puede sacar un gol de cualquier situación. Agora a labor defensiva por parte de Osiria, descompensándose Anxo Fontán ao extremo dereito, e Anxo Fontán sí que ten tamén unha zurda con unha calidade tremenda. Esta toma de decisión na que filtra o balón por encima do porteiro. Ese é o seu hábitat natural no extremo, onde ten unha grandísima calidad de definición, é capaz de buscar lanzamentos ao ángulo largo, ángulo corto. Este é o lanzamento parabólico de habilidade, non? Un xogador con moitísimo talento no que a definición refire. Agora unha nova execución de Mario Cancela, non é capaz de superar agora a defensa. Carballal que sae o contraataque, dirixindo Yago con ese pase sin mirar ao seu irmán. Nano, bueno, moi pegado duro con contra un de Yago Costas. Moita maxia agora deste central do Carballal, moi bo, un contra un. Tamén acción por parte do Osiria. Onde non había oco, atopou uno Dani Mayo, lanzamento entre as pernas. Segundo lanzamento de Dani Mayo, non? Segundo lanzamento moi ben executado ambos os dous. Está a encontrar moitísimo petróleo Osiria na faceta ofensiva por o lado esquerdo. Están buscando moitísimo Anxo no 2, non? Mario Cancelo, esa asociación, ese aparexamento está sendo moi incisivo, dando continuidade pola zona exterior, non? Parece que ten plantexado o partido Osiria cunha perspectiva, cunha premisa moi clara en torno a esa zona, non? Busca agora Yago, que boa acción agora de Yago, recibindo o agarrón do defensor, xogando con Brais, que infrinxe esa invasión de área. Unha mágoa porque esa xogada, unha xogada moi boa por parte de Yago, xogador con unha calidade tremenda. Tamén aproveitamos este momento de pausa para devolverlle o saúdo a Nacho Permuy, que saúdanos no chat. Di que levamos moito curro hoxe, é certo, ten razón, mas afrontamos con toda a ledicia do mundo. Estamos encantados de estar aquí hoxe e ver golazos como este golazo de Fernando Mayo. Xogador Fernando Mayo que engana moito, non parece que sexa un xogador que vaya a ser determinante nas accións que hace, pero ten unha calidade tremenda, é capaz de sacar esos lanzamentos como que víamos fai un intre ou fai uns minutos con ese lanzamento picado. Un xogador especial, Dani Mayo. É un xogador que quizás non teña esa... Fernando Mayo. Eso é, esa potente capacidade exterior, pero ten a habilidade neste lanzamento a pé cambiado, non? Na excepción ante ese lanzamento de cadeira por debaixo dos brazos. Que boa acción agora de Anxo Fontán, que xoga con Nano. Estaba desdoblado, non pode Nano superar a Mateo. Mateo está a atragantar un pouco a Nano na definición. Sí, ainda que nesa acción quizáis é un pouco lastrado, houve un contacto previo a extensión de lanzamento, non? Pero máis con todo está a facer un grandísimo traballo Mateo, que quere levarse estes primeiros 15 minutos previos á pausa de hidratación o seu carón. Tamén é unha situación de lanzamento pouco habitual para un xogador como Nano, non? O sea, el lanzar desde o pivote aí parado no área non é o mesmo que unha trayectoria de apertura desde o extremo. Pero bueno, chegamos á pausa de hidratación neste minuto 15 con os 6-9 no marcador, favorable o Laver Siria. E polo de agora, estáse a impoñer ese ímpetu dos xogadores carballeses ante a bola a bordo Carballal, que terán que cambiar cousas de cara ao que resta de partido, estos 45 minutos que restan, Santi. Sí, porque no plano ofensivo estás a encontrar relativamente cómodo Siria, pero que sobre todo solamente encaixaron 6 goles. Non, ben é certo que estánse a atragantar un pouco con Mateo, teñen que quizáis afinar, xa non é unha cuestión tanto de selar mellores ou peores situacións, senón de afinar de cara a portería. En o traballo defensivo ben é certo que están deixando a Mario Cancela xogar con demasiada liberdade, con inicios, con moitos espacios, non? Están a monopolizar os inicios dos ataques, e se ben é certo que nestas últimas dúas accións non o acadou éxito no que a faceta súa persoal ofensiva refire, está sendo moi inteligente, dando continuidade sobre todo co extremo, que leva dos lanzamentos dun altísimo rigor técnico, non? E que polo pronto Siria está a sorprender positivamente, non porque non fora previsible, senón porque o traballo que están a facer cunha madurez e cunha creencia, non? No objetivo de hoxe, moi reseñable, que non é fácil desde o punto de vista do adestrador preparar este tipo de partidos onde prácticamente poderíamos dicir que é todo ou nada.
Exactamente, tamén destacar a labor de Mateo na portería do Siria, que está tamén a sorprender aos seus rivais. Non todos son fallos, algúns tamén son acertos deste grandísimo porteiro, número 16 do Siria, que parece que non, porque non tivo ata agora accións moi espectaculares, accións que chamen moita atención, pero sí que están nos números moi bons o porteiro Carballés. Si ademais sacando accións xa tamén con Nano, non, na zona do extremo, pero lanzamentos en 6 metros, xa intervencións de moito mérito, non? Moitas veces falamos de que tamén a colaboración coa portería axuda, non? Bo exemplo diso é o lanzamento de Fernando Maio, que solta por debaixo que o porteiro non é capaz de ver a colaboración e demais, non? Pero son lanzamentos francos, sinxelos, ou que a priori non teñen maior complexidade que está a sacalos, o cal doble mérito. Vamos agora a vivir momentos de incertidumbre. Agora non sei que está a pasar na mesa. Está a falar os colexiados. Parece ser que hai problemas co marcador. Que podemos ir apuntando a Pablo, que está a quentar no banquillo do Siria, o dorsal número 4 Esteban Puñal. Este xogador penso que se fai un bo partido pode ser todavía un puñal, non? Nunca mellor dito na faceta ofensiva, porque ten unha verticalidade fora do común, e tamén temos a un extremo dunha altísima calidade que xa levo vendo durante anos, como dorsal número 23 Martín Fuentes, que ademais pode xogar, por curioso que sexan, en ambos os extremos. Se ben é certo que xoga no extremo izquierdo porque é destro, perfectamente pode desenvolverse no outro extremo. Martín Fuentes, que xa xogou nos primeiros intres do partido, que foi sustituído, que parece que está a piques de volver ao campo a aportar a súa espectacularidade, porque se algo é Martín Fuentes espectacular nas súas definicións. É un xogador con un salto tremendo, é un xogador que é moi estético de ver nas súas execucións, pero que polo de agora non pudemos disfrutar porque non lle chegaron balóns. Pero sí que é verdade, é un xogador con unha versatilidade especial que pode xogar nos dous extremos, que tampouco é tan habitual chega a este punto. Eu compartí en vestuario con un xogador que o que lle mandamos seguramente tamén coñezas, Aarón Díaz, non? Un xogador da canteira do Lalín, que xoguei con el no Teucro, no filial, e que agora está a xogar no Carnes do Ribeiro na primeira nacional masculina. Un xogador que tamén ten capacidade, non, aptitudes para xogar en ambos os dous extremos, aínda que ben é certo que desenvolve mellor no extremo esquerdo, onde é un xogador excepcional, xogador boísimo. Tamén da canteira do Lalín, outra das canteiras das factorías de produción de xogadores por Galicia adiante. Máximo goleador da primeira nacional, se non me equivoco, ou por lo menos o estivo durante moitas jornadas nesa primeira nacional. Un xogador moi determinante, unha das perlas desa canteira que decías. Quizáis por densidade de población, Carballo e Lalín, as canteiras máis prolíficas de Galicia. Xoga o Siria, que se reanuda o xogo, que o Carballal, que non quere poñer nada en dúbida, que falla a primeira mixta do partido a Mario Cancela, como non. Están a charlar, eu creo, Iago e máis Mario, compañeros de selección, a ver o partido. Podían darlles un teléfono móvil que poñan o streaming, e así disfrutaban dos nosos comentarios, Santi. Dábanos as súas impresións dentro do campo, non? Que sempre son de apoio. Diego Antelo no lateral izquierdo, agora Mario Cancela no centro, recibe de novo a mixta. Diego Antelo buscando esa acción, pudo ser falta en ataque, ou iso esperaba Anxo Fontán, pero abriu o espazo para que chegue Dani Mayo no extremo. Agora esta situación de empurrón desde atrás, situación peligrosa, situación sancionada para Dani Mayo, primeira exclusión para él. Nova situación de superioridade para o Carballal. Esperemos que de aproveitala e reducir diferenzas, que recordemos están a ser de 4 goles polo de agora, favorablemente ao Siria. A Esteban Puñal, que ocupa o lateral dereito. Esteban, que é un xogador tamén que se le caracteriza por esa paixón, por esa ambición. Vemos que está no campo, está que non para quieto. Xogador especial tamén Esteban Puñal, recordemos, xogador de primeiro ano, que ocupa agora o exterior esquerdo. Un xogador tamén con un contra un atroz para os rivais, claro. Balón para Iago, que busca esa toma de decisión para Nano. Balón que busca Alex López, cara ao pivote. Non o atopa, Hugo non é quen de coller ese balón. Balón para o Siria. O traballo defensivo do Siria está a ser dun desgaste físico tremendo, pero están en todos os lados, non? Cando parece que poden ser unha ventaxa, aparece o seu oponente directo. Quizáis un pelín tarde, pero están sempre a chegar, non? A mobilidade horizontal e diagonal en defensa do Siria, máis alá de ser unha
sinal de identidade está a ser no día de hoxe pletórica, vaya. Quiero recordar que a pesar de esta nosa confianza no Carballal, a primeira superioridade finalizaron con un 0 a favor, con ese gol de Mario Cancelo en acción de pasivo. E agora que acabamos de ver outro gol do Siria, que pongo 1-0 nesta nova inferioridade. Está a sufrir agora para concretar en goles esa superioridade numérica o Carballal. Na xornada de hoxe, en xeral, tamén a mañá, non? Veíamos como, se mal non me lembro, o Lavador estaba incluso con 3 xogadores de campo e conseguiu sacar rédito desa triple inferioridade. O Carballal que está agora en problemas, ao rescate que chega Yago Costas para sacar un gol de quen sabe dónde. Ese lanzamento en caída. Iba a dicir que el Carballal está en problemas con esa ventaja de 5 que tiña o Siria, pero recorta distancias agora, a distancia é a diferencia de 4 goles. Yago Costas, que está a ser o desatascador, ofensivamente falando do Carballal, é o seu cuarto gol do 7 que xa encauchou o seu equipo. Se non encontra participación ao longo do partido, van ter serios problemas para levarse. Apuñar ese lanzamento, ese pase para Martín Fuentes, Martín Fuentes que lanza coa mano esquerda. Tengo primeiro lanzamento de Martín, JT na portería. Balón para Alex que busca a Yago de novo. Yago amaga de pase, vuelve o balón para Nano. Enano que sostense no aire, e a Nano que ten unha personalidade tremenda, e a pesar de fallar os seus primeiros lanzamentos, xogas esa vaselina exquisita. A calidade deste xogador é tremenda, Os seus irmáns Costas do Carballal, os auténticos portentos con muñecas, unha calidade impresionante. Empate aún, creo, no parcial, se non me equivoco, nesta inferioridade do Siria. Ahora Diego Antelo para Mario Cancela. Diego Antelo que recibe de novo no lateral izquierdo. Mario Cancela encara a Yago no centro. Vuelve Diego Antelo, balón para Mario de novo. Ese Mario, ese lanzamento cruzado de Mario, que mete un gol máis. Yago na portería que non está a topar eses lanzamentos. Está aí a costar moito ler os lanzamentos de Mario. Anxo Fontán buscando unha acción de ventaxa. Sí, polo pronto nese duelo persoal, ¿no?, entre porteiros está sen dúbida Mateo, o porteiro do Siria, a levarse esa batalla persoal, non? 8-12 o marcador que figura agora neste pabellón municipal de Pontevedra. Tempo morto agora solicitado polo adestrador da Asociación Deportiva Carballal, que quere cambiar as cousas. Que crees que ten que cambiar o Carballal para cambiar o destino deste partido que por la de agora está dominando Siria? Pois penso que especialmente a faceta defensiva, non? E insisto, volvo a repetir, están encontrando situacións de lanzamento. Ben é certo que está a intervir bastante Mateo na portería do Siria, pero están a encontrar situacións de lanzamento. Están quizáis un poquinho por inercias, pero no global están bastante ben, prácticamente dispostos a xogar, non? Agora, na faceta defensiva non están a pôr en problemas a Mario, e Mario é capaz de xerar, en fin, el xa non solamente na faceta goleadora súa propia como estadística, senón que xera para os demais compañeiros. Está a xogar con demasiada liberdade, non? E ademais a primeira liña do Siria, tamén temos que dicilo, son xogadores con moita capacidade de desequilibrio, que son realmente complicados de defender, non? Entón, se temos un xogador que xera e os outros que ademais son capaces de xerar cando Mario non está a facelo, pois é unha combinación letal, e teñen que estar máis próximos nesas ayudas, sobre todo nos doses, non? Onde están saindo débil moito, están a xerar ventaxes e goles en selos, e apertar, traballar en defensa, e a partir de aí o partido seguro igualarase un pouco. Eu daría especial valor ao traballo de Diego Antelo no centro, un xogador que xenera moitas situacións para os seus laterais, un xogador moi completo, e que fai tamén unha labor desas que falamos de invisible, non intangible, pero que fai mellores aos seus compañeiros. Vai sacar o Carballal agora despois deste tempo morto. Veremos o que nos depara a pizarra do adestrador de Carballal. A disposición dos xogadores, Alex López ocupando o lateral esquerdo, esa permuta con Yago que ven con cruce largo para Anxo, con esos cruces largos que recolocan os seus xogadores. Moi boa xogada agora descolocando, moi boa acción táctica agora descolocando os defensores, moi boa da reacción de Mateo na portería con esta doble parada. Ese balón que pescaba Brais na liña e que non consigue superar ao porteiro carballés. Mateo que prácticamente nin celebra, recórdame a alguén a rugby, ¿no? Sempre sai en todas as retransmisións, non? Pero
parece que cos seus números están a ser excepcionais, non está a sentir o partido, non, e as súas intervencións. Lleva calquer tipo de sentimento este porteiro, sangue fría na portería do Laversiria. Martín Fuentes que sae, Diego Antelo ven a recibir, Diego Antelo que recoloca a seus compañeiros, Diego Antelo busca liberar a Mario de su marcaxe. Mario unha vez máis con un lanzamento picado, moi complicado para JT na portería, imposible de deter. JT que está a ter problemas con esos lanzamentos de Mario, que tampouco están a ser especialmente potentes. Mario é un xogador que ten un lanzamento potente, pero está a buscar lanzamentos picados que se están a atragantar ao porteiro do Carballal. Están a botar próximos ao pé, non? E moitas veces sitúas o pé para taxalo, pero non eres capaz porque bota precisamente diante. O que non está a ter problemas precisamente. A pérdida de balón agora do Siria. Madre mía, menuda man acaba de sacar Mateo para decir unha vez máis non ao lanzamento do Carballal. Ademais un xogador que tremenda chegada agora en velocidade de Carlos Varela nese lateral dereito. Está a castigar moito nesas accións o Siria, sobre todo ao vir un lanzamento óptimo para Anxo Fontán, que é un xogador, recordemos, un dos xogadores quizás máis efectivos do Carballal, unha calidad de lanzamento tremenda, e sacou unha man esquerda, aí ángulo superior para hacer ese lanzamento. Tremenda acción de Mateo e tremenda tamén a acción de Carlos Varela no contraataque. Esta sí que celebrou na Mateo, xa non lle quedaba outra. Acción agora de Iago que tampouco lle san as cousas. Moi ben Mateo na portería tamén detendo ese lanzamento. E o Siria que ponlle un pouco de calma. Quinta intervención consecutiva de Mateo, non? Estáse a erixir no fortín defensivo do Siria, pero non ha de restar mérito esta situación ou a faceta ofensiva do Siria, non? Que está chegando en transicións veloces con lanzamento exterior, a picambiado incluso situacións técnicas de moitísima riqueza. Partidazo polo pronto do Siria en todos os aspectos. Quisiera facer un símil no partido que estamos a ver, no que parece que o Siria está a coller ventaxe, parece que está a ser bastante superior ao seu rival. Esta ventaxa de 6 goles, máis a superioridade numérica que vai disfrutar agora. Pero que onte o Carballal viviu unha situación aínda máis complicada e conseguiu remontala. E levantar o partido e competir nos intres finais contra o Luceros. Carballal que non sería a primeira vez neste fin de semana que levanta un partido que parecía encarrilado para o seu rival, No, o Carballal é un equipo que, sin dúbida, caracterízase por non dar un só balón por perdido e non por non desperdiciar ningunhas oportunidades. Se mal non me lembro, o resultado ao final da xornada de onte foi Carballal 13, Luceros, 21. O partido vai máis ou menos pola mesma dinámica. Está a costar entrar ao partido, non? Pero estas segundas partes son 30 minutos. Non podemos deixar co Carballal en xogo ningunha oportunidade por perdida. O Carballal que fai verídica ese lema que teñen, ese Carballal nunca se rende. Pero hoxe é un deses días tamén, consiguen remontar un partido que o Siria o está a levar sorprendentemente bien cando é un equipo que non se caracteriza como mellor tanto pola xestión de momentos de partido, senón por ter un ritmo moi alto, unha ambición moi alta nas súas accións individuais, pero que están agora a ralentizar quizáis o xogo, buscando pois chegar ao descanso con esa ventaxa cómoda que ten agora. Mario Cancela na dereita, Esteban Puñal busca ese lanzamento no centro, o balón que cae para o pivote de Carballo. Moi boa intervención agora de Iago Suárez, JT na portería do Carballal, que parece que quere facerse grande e aportar o seu grau de arena esta remontada que ten por diante o seu equipo. Tempo morto, pausa agora, un minuto de descanso para os xogadores. Tempo morto por parte do adestrador do Laversiria, que quere dispoñer cambio nas pezas. Santi, ti que es adestrador, que lle dirías aos teus xogadores nesta situación na que vas por diante, que teñes que xestionar estos 6 minutos e medio que quedan da primeira metade? Pois mira, polo pronto poderíamos decir que baixar o ritmo de balón. Non, eu diría que manteñen esas transicións rápidas, ese xogo de balón, esa mobilidade de primeira liña con moitísimo dinamismo, con moitísima fluidez e velocidade, non? Por qué? Porque quizáis pillan un momento complexo. O Carballal hai que tratar de finalizar o partido, aínda que naturalmente resta moito e non vai ser posible finalizalo como tal, pero tratar de sentar esa distancia e aumentar o máximo posible. Co cal, defensa intensa, oscilar dun lado a outro constantemente en zona de balón, non renunciar ás transicións, non renunciar
o xogo rápido de balón, a esas transicións por carril central. Tamén pode ser interesante, incluso se pode permitirse o luxo adestrador do Siria, perdón, a darlle incluso un poquinho de descanso a algún xogador de primeira liña. Por qué? Porque enlazas co descanso e a segunda parte va a ser tamén de moitísimo compromiso físico e, home, ten xogadores máis que capacitados para exercer esa labor na primeira liña. E viemos agora nesta pausa a festa que está montada a afición, a bancada do Siria, na grada, con panderetas, con bailes, con tambores. Isto non ten prezo, Pablo. A verdade é que botámoslo de menos moitísimo. Isto non ten prezo. Mandámoslle un saúdo a afición do Siria, que está a animar como campeóns, a darlle un pulo ao seu equipo e a darlle un toque de cora a este pabellón municipal de Pontevedra. Vemos esta acción agora que acaba el saque de portería. E o Carballal que tenga a oportunidade de reducir a diferenza, este 8-15 favorable ao equipo de Carballo, e que recupera agora o Carballal a igualdade numérica. Está a xogar con dous pivotes, Nano que parece que volve a súa posición, Brais na liña, Iago no centro, ese cruce con pivote, Alex que ocupa esa posición de central, Alex que busca lanzamento, e agora sí Alex dando mostras da súa potencia de lanzamento con esa trayectoria, ese lanzamento cruzado que Mateo non puido detener. Acción agora por parte de Esteban Puñal, moi boa reacción tamén de Iago JT, que consigue detener o lanzamento. Iniciamos antes que tocaba facía a súa primeira parada de mérito e aquí temos a segunda. Esteban Puñal facendo labores defensivas. Acción previa do Carballal, non precedido dunha permuta por zona central para Alex, e o comezo do partido. Así empezaron con cruces longos, ben o apuntabas ti, estaban a darlle moito beneficio, teñen que apostar e xa están apostando por ese sistemática ofensiva. Aí o teñen. Boa acción agora de Iago, volándose nese espazo, cruzando balón, imposible para Mateo. Atención que chega Dani Mayo, balón para Martín Fuentes. E aparece unha vez máis a figura que non fixera acto de presenza neste pabillón, pero JT, bons días e benvido a este partido. Celebramos a túa aparición porque leva 3 accións seguidas de moitísimo mérito, o partido de Carballal. É un tempo morto que non lle viu ben o Siria, non? Tiña posesión para poñerse 8 goles por enriba e agora ten posesión o Carballal para situar unha distancia de 4 goles e aproximarse nestes interfinais de primeira parte. Acción agora de Alex, aparece de novo Mateo con esa man dereita, detén ese lanzamento que parecía que ia a entrar, parecía imposible que pudiera detener ese lanzamento, pero sacou a man. Estamos a ver, xa non é casualidade que esas paradas con man que mantén aí arriba. Mateo ten unha técnica sorprendente para detener esos lanzamentos. Está a hacer unha primeira metade de moitísimo mérito. Xoga Diego Antelo no centro, Mario Cancela na dereita, Esteban Puñal na esquerda. A primeira liña terrorífica que tengo la Versiria, balón para Esteban que xoga ao extremo esquerdo para Julián para Esteban de novo, xoga cara a zona dereita, Diego Antelo que se cuela e consigue equilibrar o corpo para lanzar ese lanzamento arriba, imposible para JT. Terceiro gol en xogo para Diego Antelo, que se ben é certo que solamente parecen 3 goles dos 16 totales, está a ser un dos xogadores predominantes no xogo ofensivo do Siria. Moito mérito construindo esos ataques, e xa non só marcando goles, senón construindo para os seus compañeiros, para dous auténticos aniquiladores que son Mario Cancela e Esteban Puñal. Bueno, acción agora de Anxo Fontán dando mostras da súa calidade, ese armado con ese xiro de muñeca baixo arriba. Vemos a repetición, ese lanzamento imposible para Mateo. Lanzamento característico para Anxo, non? Ese abaixo arriba que executa con tanta facilidade, non? Parece sincero solamente de velo. Recordamos aos espectadores que poden participar no chat, demos de vez en cando os mensajes que nos mandan, que animen os seus equipos para darles un pulo, ainda que sexa un pulo virtual. Esteban Puñal no centro, Diego Antelo facendo das súas no lateral esquerdo. Esteban Puñal que busca ese espazo, ese lanzamento cruzado que impacta no pau, captura Anxo, de velocidade agora a través de Iago Costas, buscando ese pase confusión agora, ese pase en salto de Iago. Iago é un xogador que tampouco comete moitos erros, non é habitual verlle cometer, pero
interpretou mal esta xogada. Se pase el salto no que se precipitou. Diego Antelo colocando os seus compañeiros. Este 5-1 que capitanea Iago Costas no avanzado. Diego Antelo buscando ese desmarque por diante. Cruce con Mario Cancela. Cancela para Esteban, Mario Cancela de nuevo. 1 contra 1 centro. Balón para la dereita. Martín Fuentes que devolve o balón a primeira liña. Esteban Puñal busca ese espacio. Sigue ese balón que suelta para o pivote. Ata 3 xogadores defendendo o pivote, non? Boa colaboración defensiva do Carballal que quere subir a intensidade. Parecen máis axustados as pezas defensivas do Carballal. Agora esta xogada invalidada por acción de pasos. 2 minutos por ese agarrón continuado de Nano no 2. O banquillo do Carballal non está de acordo coa decisión arbitral. Pero certo é que o agarrón foi continuado, non? Quizáis a altura do pescozo tamén, non? Suficiente ou non, interpretable, pero o agarrón foi continuado. Chegou ese balón para Martín. Martín Fuentes que non está tampouco a ter un rendemento ao que nos ten acostumados. Está demasiado impreciso, xogador, boísimo xogador do La Versilia. Estou seguro de que non se vai arrugar tampouco. Non, é un xogador que a súa posición natural, xa dicíamos antes, é o extremo esquerdo, non? Se ven, desenvolve perfectamente ben, ainda que non este a facer o seu mellor papel. É un xogador perfectamente capaz e seguramente na segunda mitad terá oportunidades e aproveitará Inas. Diferenza de 5 goles agora cando Alex López buscaba ese lanzamento con ese recurso de Xiro. Alex López que tampouco parece estar de todo cómodo no partido. Chega Alex ao centro, balón para a dereita de novo para Lois. Lois xoga para Anxo. E Anxo recibe o contacto. Os árbitros que consideran que non é suficiente para pitar, pero balón que sigue en posesión do Carballal. Xoga Iago Costas buscando recibiendo ese agarrón. Alex López, últimos segundos. Alex López que consigue sumar cuando quedan 5 segundos para finalizar esta primeira metade. 3 segundos, Mario Cancela vai lanzar. Balón que entra na portería. Balón que suma un gol máis para o La Versilia, que pon este 12-17. Con este lanzamento paramos un intre. Temos agora un vídeo promocional. Falamos agora nos momentos desta primeira metade.
das claves eu creo que o factor psicolóxico está a afectar moito ao Carballal despois da derrota de onte. O Siria chega hoxe sabendo que este é o partido máis importante. Onte o daban tamén como unha oportunidade para sorprender, pero a priori partía como favorito Cisne, e ese é o seu partido. Están a demostrar, están a sair con moita intensidade e sobre todo gracias á actuación de Mateo na portería. Mateo está a un nivel espectacular, pero recordemos que o guión de onte foi similar a este. O Carballal foi quen de remontarlle ao Luceros unha ventaxa maior incluso que esta. Queda moito por xogarse, o Carballal nunca se rende. Bueno, Santi, crees que os partidos de onte poden estar influindo de alguna maneira no encontro de hoxe, o cansancio ou a remontada esa do Carballal que foi moito máis dura co partido que viveu o Xiria? Sen dúbida a máscara non xoga no noso favor nese aspecto, é dicir, non axuda tanto para os xogadores como para nós para poder identificarlo, non? Pero eu penso que sí, xoga un papel moi importante, máxime no caso do Carballal. O desgaste de onte foi moi importante e eu vexo a xogadores como Alex un tanto nublados quizáis no aspecto ofensivo sobre todo, e quizáis sexa motivado eso a súa vez pola cuestión da fatiga. O mesmo podería dicir de Iago e o mesmo dos seus compañeiros, non sabemos se efectivamente o factor determinante é ese, pero perfectamente podería serlo. Bueno, si tuviéramos que falar de esta primeira parte con nombres propios e que creas que van a ser determinantes na segunda. Na primeira metade destacar a función de Mateo na portería do Siria. Por parte do Carballal quizáis Iago é o que está a tirar un pouco no carro. Na segunda metade é importante tamén ver a labor de JT, de Iago, o porteiro do Carballal, ser capaz de manter o nivel que demostrou nos últimos minutos da primeira metade, e sobre todo tamén que o Carballal sexa capaz de dar ese do de peito e irse arriba e remontar este partido, porque calidade e capacidade a teñen, e tamén pois sexan capaces de deter a Mario Cancela, que é o xogador referencia do Siria. Bueno, Santi, ti non eres moito de pronósticos, pero que crees que nos vai deparar esta segunda parte? Crees que vai haber unha remontada ou o partido vai seguir na mesma dinámica? Non son moito de pronósticos, vou dicir que o partido quizáis nesta segunda parte coa ventaxa dos 5 goles pode favorecerlle máis o Siria. Visto o partido de onte teño que calar un pouco, porque se mal non me lembro ia ao Luceiros 21-13 descanso contra o Carballal e foron quen de remontar o partido e xogar unha prórroga completa co cal, aínda que vexo máis composto o Siria tanto na faceta ofensiva como defensiva, e penso que quizáis poda decantarse o partido para eles. Visto de onte vou manter a miña dinámica e vou ser conservador. Pois nada, este é o análisis da primeira parte do encontro polo terceiro e cuarto posto. Recordamos que está en xogo unha praza nos sectores nacionais, así que deixámovos con esta segunda parte. Temos a AD Carballal 12, Laver Xiria 17.
Estamos de volta neste pabellón municipal de Pontevedra. Xogadores que xa ocupan as súas posicións na pista. Este duelo no que o Carballal parte nestos segundos 30 minutos coa desventaxe de 5 goles. Unha ventaxe gañada a pulso por parte do Laver Siria, unha ventaxe ben construída en base ás intervencións de Mateo, sobre todo, e da aportación ofensiva de Mario Cancela. Renúdase o xogo, xa o balón en movimento. Esta primeira posesión para o Laver Siria, busca acción para Mario Cancela. O Siria que xoga agora en superioridade numérica. Balón para Diego Antelo no centro, Fernando Mayo na dereita. E agora este choque, quizáis falta un ataque por parte de Diego Antelo. En calquer caso, a xogada que sándase co balón para o Carballal non ten maior consecuencia. Está pecando quizáis un pouquiño o Siria na faceta ofensiva de ir directamente sobre o oponente directo, máxime en situacións de superioridade numérica ofensiva, non? Teñen que dar, efectivamente teñen que ser profundos, pero non invadir, digamos, o espacio que xa está previamente ocupado polo defensor e xerar as continuidades. Pues agora esta acción de Iago que buscaba que lle pitaran algo máis, os árbitros que deixan seguir o xogo. O arbitraxe hoxe está a deixar seguir moito o xogo, está a ser un arbitraxe moi dinámico no que apenas interveñen. Quizáis, bueno, poden estar de acordo ou non, pero o certo é que o criterio está a ser o mesmo ao longo de todo o partido. En esta última acción, quizáis podería haber punible, se así o interpreta a parexa arbitral, que non foi o caso, a exclusión previa, non? Pero o lanzamento é perfectamente libre de execución, co gal non pode sancionarse con 7 metros, entendo. Sabemos esa acción agora, ese lanzamento de Fernando Mayo que non consigue sumar un gol máis. Iago que pon a carreira no campo, balón a dereita para Lois busca ese espazo, se cruce para Anxo recupera balón para Anxo. Alex que busca ese pase a pivote acrobático, diría eu. Temos no chat a personaxes destacables. Ese xogador do Luceros de Cangas B, cadete, que comentamos en Culleredo, o gran Héctor da Cuna. Ese xogadorazo en primeira liña do Cangas, que cree que o Siria manterá a ventaxa que leva ata de agora. Pois sí, polo pronto a intensidade en absoluto foi en detrimento por parte do Siria, non? Saída rápidas en transicións, contraataques, incluso agora Mario Cancela saindo rapidísimo a contra, non? Mario Cancela que está a descansar, moi inteligente o seu adestrador nesta segunda parte, está a facer cambio ataque a defensa, non? Inteligente, tratando de reservar un pouco as súas forzas de cara ao que resta de partido. E pregúntanos tamén, que boa xogada agora de Iago, que definición con esa contrarrosca. Iago que pide un pouco de xustiza por parte dos colexiados, pedindo algo máis que deixaran seguir. Dicía que Alberto Alonso, pregúntanos no chat que para os comentaristas, ¿quiénes son os xogadores clave de cada equipo? Que opinas, Santi? Pois sempre digo que non é xusto falar dun único nome, non? Imos facer unha excepción, non? Que rompa un pouquiño a regla. Máxime vendo o partido de hoxe por parte do Siria, quédome co 2-5 Mario Cancela, e quédome, se acaso, co traballo que está a facer Iago Costa por parte do Carballal. Ese é o meu criterio. Estou de acordo, se destacaría un nome no Carballal, Iago Costas. Creo que non hai outra elección, polo visto a toda agora, a pesar de que teñen xogadores dunha calidade tremenda como para discutir ese posto a Iago, pero que Iago está a tirar do seu equipo a nivel ofensivo, sobre todo. E por parte do Siria, a pesar do cariño que lle teño a Mario Cancela, que me parece un xogador espectacular, creo que non é propio a primeira parte, teria ser Mateo, porteiro Siria, que está a dar un auténtico recital na portería. Xoga a superioridade do Carballal, veremos se é capaz de sacarlle maior rédito nesta segunda metade a esas superioridades. Vemos que nesta primeira ocasión Pablo Vilaboa é capaz de sumar ese gol, reducir diferencias. Este 14-19 estamos agora. Xoga o Siria en inferioridade numérica agora. Fernando Mayo, que veíamos meter un auténtico golazo na acción anterior. Diego Antelo xogando para a zona esquerda. Dani Mayo sacando petróleo dunha acción que parecía que non ia a ningures, pero que consigue sumar un gol máis, e así aos poucos o Siria está a meter goles curiosos, pero que suman moitísimo. Balón para Iago, moi boa xogada, moi ben lida por parte do Carballal. Deixaron a Nano só na liña, quizáis
pequeno error agora Esteban Puñal nesa asignación de pares que deixa Nano só na línea e esta vez non perdoa o pequeno xogador de Carballal. Igualdade numérica en pista agora despois de recuperar ese xogador excluído. Defensa mixta sobre os xogadores máis determinantes de cada seus equipos. Iago sobre Mario. Temos esa acción agora de Dani Mayo que consigue sumar outro gol, leva 2 seguidos. Hai moitísimas situacións de lanzamentos nos que non está a ter, salvo no tramo final da primeira parte, o seu mellor partido Iago na portería, non? Pero este tipo de accións nas que a defensa está imprimindo intensidade, consigue forzar un lanzamento lastrado con golpe franco, que acaban entrando, realmente é un factor psicolóxico que mina un poquinho o que son os ánimos, non? A ver se Iago é capaz agora de levantar un pouquiño o bo, enlazar varias paradas. El balón que recupera Osiria con ese hándicap que está Tero Carballal, que non é quen de atopar esa ventaxa nas superioridades numéricas. E así tampouco na última. E veremos agora se Osiria lle pon un pouco máis de ritmo, que agora que parece que frenaron un pouco. Diego Antelo esa permuta con Mario Cancelas. Está Dani Mayo buscando de novo para Fernando Mayo para Mario Cancela, que busca espazo, xoga para Diego Antelo de novo, balón para Mario de novo, Mario que xoga dereita para Fernando busca ese amago de lanzamento, balón para Martín, sigue xogando Dani Mayo para Fernando Mayo, moi ben, aparición agora de Iago, que ten ese lanzamento abaixo, leu moi ben o armado, e foi con todo abaixo, tivo ese lanzamento. Busca Alex a liña, a Nano, balón para Osiria que corre. Osiria que quiere finalizar esta acción. De un nuevo gol para Osiria. Pues esta finalización. El adestrador de Carballal que non o ve claro. Quiere parar o partido. E pide o tempo morto para reorganizar as súas filas. Porque a ventaxa é de 7 goles xa, 15-22, Santi. Pois sí, cando vemos que están a recriminarse os xogadores de Carballal, teñen que olvidarse un pouco desta faceta. Ben é certo que non están xogando o seu mellor partido, pero que teñen o exemplo de onte, é dicir, non é que non sexan capaces, que foron capaces onte xa de facelo, non? Son 7 goles, son 24 minutos por diante, teñen tempo máis que suficiente. Por outro lado, vemos o Osiria moi consolidado no xogo, non? E mantén exactamente a mesma dinámica que a primeira parte, non está a baixar en absoluto o listón defensivo, están a polarizar a súa ventaxa na defensa, ben é certo que están a xerar situacións de contraataque e transición rápidas, pero iso é o ADN. Quizáis adoiten ter máis problemas na defensa, están a solventalos con moitísimo criterio, con moitísima solidez, e vexo que non atisba, digamos, esa remontada, non, por parte do Carballal, non son capaces de materializar, de concatenar un par de accións positivas, un par de intervencións de Iago que materialícese despois en ataque, non, en sendos goles, e detrimente un poquinho esa ventaxa, non? O partido de onte despois desa remontada épica que protagonizou o Carballal, despois de non levarse o premio da victoria, quizáis tivo moito desgaste para o equipo, tanto a nivel físico como a nivel psicolóxico, e non todos os días se pode conseguir a heroica, non? Quizáis hoxe Osiria está ya a poner as cousas moi difíciles, e veremos, ainda queda moito tempo para que o Carballal poida remontar este partido, e repetimos unha e outra vez, non nos cansamos de repetir que o Carballal ten mimbres de sobra para superar esta situación, para recortar diferencias a Osiria e competir o partido no tempo que queda, pero sí que é verdade que ten que superar ese bloqueo mental que tal vez que teñen, e que lle impide dar a súa mellor versión. Está Iago loitando aí ese 2 contra 2 con Nano, co seu compañeiro, co seu irmán. Os árbitros que decretan que non hai nada. Estáme a encandilar, teño que dicilo con ese termo preciso, o dosal 31 do Sile, Carlos Varela. A súa predisposición defensiva, está constantemente predisposto cunha intensidade altísima, e deses xogadores que contaxa, que xera un clima de intensidade brutal e que está, sen dúbida, xa digo, a xerar esa dinámica no traballo defensivo que tanto estáme a gustar. Quizás está a pasar desapercibido debido a esa función defensiva que ten, pero importantísima a labor defensiva de Carlos Varela, ese número 31. Está a facer o cambio defensivo. Está Mario Cancela que chega en velocidade. Chocan os xogadores de Carballal no aire. Provocan esta situación de 2 minutos. Ese empurrón que sancionan. Cristian García dar explicacións a xogadores.
se vella que está a indicar, non, que non pode desequilibrar no aire a un xogador cando chega para lanzar. Certo é que o contacto tampouco foi demasiado forte. Os árbitros teñen ese criterio e o aplican da mellor maneira. Balón que chega para o extremo esquerdo de Dani Mayo, que suma un gol máis. Dani Mayo, que está a facer moito dano nesta segunda metade, está a marcar moitos dos goles do seu equipo con a distancia de 8 goles. Nos quedan 22 minutos para finalizar este terceiro e cuarto postro. Recordemos que están se xogar os dous equipos, unha plaza no sector nacional, no que polo de agora estaría apeado o Carballal. Balón para Anxo Fontán, tremenda calidade deste xogador e espectacular Anxo Fontán con esa finalización, esa muñequita. Vemos a repetición, como leva a Mateo abaixo para poner o balón por enriba. Estabas a falar do número de goles que encaixou Dani Mayo, non? É reseñable que máis dun tercio dos goles, 15 total, xa encaixou unos tanto Dani Mayo 8 como Mario Cancela 7, non? Están a ser os estiletes ofensivos por parte do Siria. Balón para a zona esquerda para Mario Cancela. Diego Antelo buscándose o pan aí no centro da defensa. Recibiu o pan por parte de Alex López. Non é unha boa decisión emparellarse aí con Alex López, un xogador que con moita forza a nivel defensivo. Está a loitar agora co pivote do Siria. Balón que chega de novo para Dani Mayo. E moi ben agora JT facéndose grande na portería do Carballal. Veremos ser capaz de seguir mantendo este nivel o porteirazo. Tremendo agora o recurso que acaba de sacarse da manga Alex López, o espartano de Carballal. Tremendo ese armado, ese clásico que xa vimos na primeira metade. Pero é increíble a capacidade que ten Alex López para sacar ese armado baixo e dirixir a portería en situacións nas que parece imposible. Pois sí, acaba de xerar o cambio na portería do Siria. Entra o dorsal número 32, Darío José, en sustitución dun dos principales protagonistas da primeira parte. Boa acción agora de Diego Antelo, non é capaz de rematala con gol. E sí, vemos ese cambio na portería. Mateo Payas estaba a facer unha moi boa labor. Como se o seu sustituto está a altura das circunstancias, dificilmente vai igualar a labor de Mateo, que foi espectacular, sobre todo, especialmente na primeira metade. Si é verdade que nesta segunda non entrou tan ben como estaba na primeira. E veremos a labor de Darío José Calviño na portería do Siria. Ventaxa de 6 para o Siria. Xoga Brais para Nano no lateral dereito. Alex de novo para Nano. Nano busca extremo, non é capaz de facer ese pase moi ben. Agora a actuación defensiva de Diego Antelo buscando ese balón na man do seu oponente. E que o Siria, ia dicir que está neste partido con unha marcha máis, pero que o Siria eu creo que ten unha marcha máis sempre que os seus rivais. E con eso compensa as posibles carencias que poda ter o seu equipo con respecto aos rivais. Pero sí que é verdade que é encomiable a competitividade destes xogadores. É algo que é ADN Siria, de sempre. Xoga Dani Mayo para Fernando Mayo. Balón para Martín, busca Martín por onde lle deixaron pasar. Recibe a falta. E o Siria, que parece que non ten prisa agora por reanudar o xogo, está durmindo un pouco o partido. Balón para Diego Antelo de novo. Alex buscando ese balón, moi ben esa actuación defensiva de Alex. Chega o balón para Dani Mayo, aunque o pesca Dani Mayo con algo de fortuna. Ese balón que quedou morto no chan. Atopou no para ali Dani Mayo, colleu e dixo, pois xa que estou aquí, vou marcar gol. Boa acción agora espectacular de Iago Costas. Recibía o desequilibrio dos seus rivais. E o tempo que vai pasando, Santi, como vamos a ver unha pequena reacción do Carballal, pero non sei se será suficiente. Non está a encontrar en ataque mimbres, es decir, máis alá de Iago, que leva todo o partido pé do cañón tratando de alzar o equipo, non, e aproximarlo no marcador. Non está a encontrar xogadores con inicios que xeren ventaxas que lanzamento agora. As tabuas que ten este xogador é unha cosa increíble. Parece mentira que teña 17, 18 anos, non sei cantos ten, pero parece que ten a cabeza de un xogador veterán, Está a animar a todos os compañeiros, diciéndolles que é perfectamente posible a remontada. Son 6 goles, 18 minutos. É un xogador que non perde en ningún caso a intensidade, non? Tempo morto agora solicitado polo adestrador
do Laver Siria. Quere poñer claras certos conceptos, certas ideas de cara a estos 17 minutos e 40 segundos que aínda quedan. Que parece mentira, vendo xogar o Carballal, quizáis semella que queda moito menos tempo do que queda. Pode haber moitos mini partidos dentro deste partido aínda no tempo que nos queda. Sí, efectivamente, cando un vai 6 goles por abaixo é normal que trata de incrementar un poquinho o ritmo, pero teñen que pensar que moitas veces o ritmo leva aparexado as imprecisións, as pérdidas de balón non forzadas e demais. Co cal, Iago, sei que é certo que está subindo a transición cun ritmo altísimo, non estálle a acompañar quizáis por unha cuestión de fatiga tanto Nano como Alex, entón quizáis vai ser un poquinho o ritmo, centrarse no traballo posicional, no traballo de ataque estático e posicional, xerar situacións de gol, materializalas e a partir de aí na defensa incrementar un poquinho o nivel, controlar. Agora está controlando a Mario, pero é certo que están tendo problemas en controlar a Diego Antelo e a Daniel Mayo, que son dos xogadores que xa por a súa natureza propia son certamente complicados de controlar, non? Pero agora que están a facer un bo traballo defensivo, a ver se son capaces de controlar as súas facetas, o porteiro encaixar 2-3 intervencións consecutivas, alzar o bo, apertar o partido, son perfectamente capaces e de tempo dispoñen. Eu creo que o escalón máis complicado que ten que superar agora o Carballal está na súa propia cabeza, non? Superar ese bloqueo do que falábamos e dar a súa mellor versión, porque independentemente das correcciones que poda facer a nivel táctico, se consigue volver a ter esa predisposición, esa loita que demostrou moitas veces en numerosas ocasións o Carballal, que están totalmente capacitados para remontar aínda facendo as cousas mal. Entón, eu creo que o principal que teñen que superar non é doado, chegado a esta situación, recuperarse deso. Veremos se son quen de facer os xogadores de amarelo. Vemos ese lanzamento agora de Carlos Varela, aportando tamén a nivel ofensivo ese lanzamento, e que tamén é verdade unha cousa, que o Siria está con unha confianza despampanante, están a demostrar que queren gañar este partido e están con confianza e chegan en calquera situación lles vale para marcar un gol. Sí, porque en ese ataque víamos como non eran capaces de xerar ningún tipo de ventaxa espacial numérica, e en cambio unha situación de apretar intenso, lanzamento exterior dese xogador 31 que falábamos na faceta defensiva, e o temos. Pues agora este intento, ese 1 contra 1 de Iago Costas, moi ben gañado, a ventaxa para seu compañeiro, para Nano, que non é quen de superar a Darío José Calviño, que estaba agora na portería. Vemos o Siria que vacía a portería agora neste momento de partido, aproveitándose desa defensa mixta. Está a xogar sen porteiro para que sea Mario, que está na zona de cambio. Tremendo lanzamento agora o que acabamos de ver de Carlos Varela, digno do mellor, quizáis o mellor gol do partido. E a decirlo, adiantache sí, totalmente. Para mí, desde logo, ata o momento, e que temos acción de gol clarísimas, e goles dunha excelente talla, sí, para mí sí. E tamén o que está a guerrear Iago Costas tamén é unha cousa encomiable. E dicía que sorprendíame que Carlos Varela, con esa capacidade de lanzamento que acaba de mostrar, tivera funcións exclusivamente defensivas na primeira metade. Porque é sexto forma de ejecución, a colocación do lanzamento, a potencia, que todo foi de unha nota altísima. Diego Antelo xogando no centro para Esteban Puñal, xoga para Carlos Varela, balón que xoga Dani Mayo no extremo esquerdo, balón de novo para Esteban Puñal, comete agora falta en ataque, balón rápido para Nano, balón arriba, non consiguen esa ventaxa, moi ben o replegue do Laver Siria. A intensidade defensiva do Siria é excepcional, o que ti ben decías agora, o replegue non está a deixar de xerar ningún tipo de situación de gol ou de lanzamento cómodo nas transicións o Carballal, non? A intensidade parece que non teñen fatiga estes xogadores cando estamos a 10 segundos do parón de hidratación. Veremos agora que erra ese pase de continuidade para Nano, chega Dani Mayo, e Dani Mayo que supera con toda a ventaxa a súa favor. E pon un gol máis, unha losa máis sobre as testas do Carballal, con este 19-27. Carballal que xa empeza a esgotarse o tempo, cando queda un minuto para a pausa de hidratación. Este tempo morto dá mostra de que se lle acaban as balas o Carballal, Santi? Pois sí, a máis é que vemos de que están a intentalo, que non son capaces, quizás non teñan o seu mellor día, que tamén é certo que onte tamén tras o seu esforzo podería ser un aliciente, non? Conforme son capaces de facelo, pero non están a ter o seu día, e por intentalo que non sexa. Sobre todo Iago está a tratar de levantar o equipo
xunto con seu irmán con Nano, pero non están a ter na faceta ofensiva e defensiva, e na portería tampouco está a axudar no día de hoxe. É certo que é complexo cando un equipo ten a inercia positiva, que parece que nada nin ninguén pode paralo, non? Os repliegues son intensos, a velocidade de xogo intensa, cada unha das accións positivas están a celebrarse con unha intensidade altísima. A grada está a facer un ruido tremendo, encomiable o traballo tamén dos pais e dos nais, non? Entón, cando todo semella que está a favor, é moi complicado remar a contracorriente. No me cansaré de destacar a figura de Iago Costas, que está a loitar contra vento e marea. Está a chocar unha outra vez, está consiguiendo éxitos e fracasos, pero non está a dar o seu brazo a torcer, está buscando solucións por todos lados. Encomiable a capacidade de loita deste xogador, independentemente da calidade indudable que ten no seu interior Iago Costas, pero está a ser todo un exemplo de o que eu creo que é o deporte, de como se debe competir nun partido de balonmán. Tengo la sensación que repetiremos este mismo comentario a lo largo de estos 11 minutos, no, estos 15 minutos. Me parece que sí, temos problemas co marcador, sí, está co crono. Creo que o cronómetro parouse co minuto 14, se non me equivoco. Quizás era a posa de hidratación, estaba eu confundido, porque figuraba minuto 14 no marcador. En calquer caso, reanuda ese xogo. Iago Costas liderando o seu equipo no centro. Nano buscando ese espacio, moi ben Nano agora, superando o seu oponente. Consigue uns 7 metros e máis exclusión. Superioridade para o Carballal. E este é o camiño da loita, o camiño de non renderse e buscar esas situacións, e o camiño da calidade de Iago para transformar estes 7 metros. Tenemos a quen de superar a José Calviño. O sea, Iago tomando a responsabilidade. Aguanta moi ben Iago, transforma, reanima con ese sexto o seu equipo. Vemos a esa doble mixta agora. A Diego Antelo e a Esteban Puñal, pisando a Carlos Varela. Muy bien, Alex López a fin que se está de recuperar ese balón. Siria agora que perde esa bola. Oportunidade para o Carballal para reducir diferenzas. Chega Alex López en transición. Busca situación de extremo. Que chega para Pablo. Pablo Vilaboa no extremo. Xoga de novo a primeira liña. Teña a sensación de que o Carballal gañou poñendo a Nano no lateral dereito. Están a gañar aí un pouquiño de profundidade e de loita. Ese balón sobrio, ese lanzamento espectacular, elástico de Anxo Fontán. Esa calidade que ten a zurda dos xogadores Redondelán. Xoga o Siria, con tasa de 6 goles. Intentando facer que sexa suficiente para levarse este partido. Esteban Puñal no centro, buscando a esquerda a Carlos Varela, buscando espazo, recibe a falta de Nano. Nano que fai unha falta no medio campo. Esteban Puñal que záfase desa de marcaxe. Carlos Varela busca a continuidade. Vamos a Julián aí no extremo, moi ben encontrado e moi ben atopado tamén Iago Suárez, póntate. Ese lanzamento, esa parada de mérito. Alex que busca espacio coa garra que lle caracteriza. Esa garra que queda invalidada. Os árbitros habían quizáis fixo pasos. Infracción por pasos, sí, é ese clara. parandeo ben pitado por parte dos colexiados. Anxo Fontán que mete gol polo pau corto. Pedía quizáis unha sanción para ese desequilibrio. Vemos aí na repetición que sí que hai contacto. Este tipo de accións son moi peligrosas en accións de lanzamento, non? Moitas veces o que lle echaba a IHF o long step, non? Introducir ese pé longo que pode ocasionar unha pisada do extremo en ataque. Son situacións de moitísimo risco, temos que tratar de evitalas a toda costa. Esteban Puñal agora facendo anacos a defensa do Carballal. Non ocorre se mellor xogador para ese tipo de situacións de defensas mixtas como o dos Al4, non? Esteban Puñal. Agora acción moi rápida do Carballal, ese balón filtrado a pivote a Brais. Creo que estuvo a ver o Carballal, que creo que sí que pode remontar nestes últimos minutos. Están cun rendemento bastante mellor do que estaban a dar e con unha actitude moito máis adecuada para esta situación de partido. Veremos se teñen oportunidade de afianzar esa remontada. Puñal buscando oco,
Va para Diego Antelo, que chega da zona exterior. Filtra balón cara ao extremo dereito. Diego Antelo de novo, ameaza de pasivo agora para o Laver Siria. Diego Antelo busca para Carlos Varela. Moi boa acción defensiva agora por parte de Iago, facéndose blocaxe. Balón para Alex en transición, xoga atrás para Iago. Iago busca dereita para Nano. Nano ten un 2 contra 1, balón para Anxo Fontán. Tremenda calidade deste xogador. Exquisita parábola do balón. Por máis, reduce diferenzas. A diferencia que parecía salvable, agora é de 4 goles. Está a funcionar esta defensa mixta, non? Anteriormente era unha dobre defensa mixta, agora simplemente limítense a defender a Mario Cancela, non? Está a funcionar, non teñen fluidez. O Siria quizáis non esperaremos moito a ver un tempo morto, non, por parte do Siria. Quizáis xa antes pediu o primeiro, non? Dos dous que dispón. Veremos como prepara o adestrador Ramón García. Ben capturada ese balón por parte de Arón Rodríguez na liña, que se estivo de non collelo, pero alcanzou uno. Suma un gol máis, o 24-29. Iago Costas buscando a Alex moi ben. Esa acción que queda en nada, balón que se perde no fondo da pista. Vamos a entrar nuns intres os últimos 10 minutos do partido. Una ventaja de 5 para Siria. Un cambio. Entra Martín Fuentes, no extremo dereito. Carlos Varela, Diego Antelo, Esteban Puñal na primeira liña. Aaron Rodríguez no pivote. Dani Mayo no extremo izquierdo. Balón para Dani Mayo. Dani Mayo que sae do extremo. Balón dividido. Moi ben, moi atento Iago. Iago que chega a situación de lanzamento, evitando que non había porteiro. Como 25-29. Está a arriscar o adestrador do Siria con ese sétimo xogador no campo, ¿no? Que retirando o porteiro, porque xa sabemos que está tanto Iago como Nano pendentes aí de calquera disuasión, especialmente Iago no 2, non? É un xogador que pode xerar moitísimas dúbidas, imprecisión, sen materializalas en cuestión de segundos en gol, non? Local, situación arriscada. Moi boa acción defensiva agora de Alex López, que este sí que é o Alex López que estamos acostumbrados a ver. Balón para Nano. Nano transforma, reduce a diferencia, 3 goles. Santi, non sei, pero parece que hai partido, Aí temos a reacción rápida do adestrador do Siria. Temos partido, sí, xa dicíamos antes que non pode darse co Carballal na pista ningún partido por acabado, por rematado, por sentenciado, non? Se por algo caracterizas este clube, este equipo en particular, é polo seu ADN competitivo e loitador, non? A pesares diso, ben é certo que quizáis é unha situación un tanto arriscada, non? Introducir ese séptimo xogador en ataque cando tes unha mixta e cando tes unha defensa predisposta a subir liñas, a recuperar balóns, a forzar pases precipitados e demais, non? Veremos se agora é un pouquiño máis conservador o adestrador do Siria, porque tamén é unha das liñas maestras do Carballal, esa profundidade, esa capacidade para robar balóns con impares, con situación de profundidades moi notables. Veremos agora se a reacción do Carballal mantén a súa tendencia e consiguen apretar máis o partido. E quero poñer o foco tamén nun comentario do chat do que síntome especialmente representado, que é o que fala da injustiza que é que Iago Costas non figurara en ninguna selección galega coa súa xeración. Fue tamén un dos culpables que non foi seleccionado no seu momento na categoría infantil, e a verdade é que é un xogador que despois de todo este tempo teño que admitir que é un xogador cunha calidade tremenda, e non podo repetir máis veces a admiración que sinto despois de velo como reacciona neste partido, como foi capaz de loitar nos momentos máis duros para o seu equipo. É un xogador que estamos a ver na primeira liña cun rendemento fora de toda dúbida, pero que é capaz de xogar no extremo cun rendemento incluso maior, non? É un xogador polifacético onde os haxe. Ese tipo de extremos que tamén poden xogar na primeira liña aportan moitísimo valor. Un xogador que a verdade é que como adestrador é un quere ter no seu equipo, porque é un xogador que nunca se rende, e tamén é un xogador que está a xogar en Primeira Nacional durante toda a temporada co Carballal, e a demostrar tamén que a pesar de que non ten unhas condicións físicas especiais para xogar na primeira liña, sobre todo nunha categoría como Primeira Nacional, a verdade é que o compensa coa calidade que lle rebosa polos poros. É un xogador que aporta moitísimo dinamismo na primeira liña, non? É un xogador que con espazos é moitas veces imparable. Falabas de Carballal do primeiro equipo, imos darlle noraboa porque gañou onte a SAR de Redondela e materializou así a súa permanencia na Primeira Nacional masculina. Noraboa ao primeiro equipo do Carballal e ao clube. Venga,
Balón para Alex, ese lanzamento de Alex que se perde por riba da portería. Cuando entramos nos últimos 8 minutos de partido, ventaja de 3 para Osiria, que leva quizáis toda a segunda parte reducindo esas transicións, ralentizando esas transicións ofensivas, e quizáis está a pagar tamén, porque é un equipo que está acostumado a un ritmo moi alto de xogo e non lle está a sacar partido a esas transicións, e quizáis o bote de menos nos últimos minutos. Balón para Mario Cancela, que busca o centro. Mario Cancela liberado desa defensa mixta. Balón que chega para Diego Antelo, e aparece de novo JT para darlle esperanzas ao seu equipo. Carballal que sae ao contraataque. Iago Costas no centro, xoga para Nano na dereita. Anxo Fontán ocupa esa posición. O Carballal, que parece menos apurado que fai uns minutos, busca unha solución para este ataque. Balón para Nano, Nano busca ese espazo. Non consegue. Recibe a falta. Vai ser Brais o que poña en movimento de novo balón con ese golpe franco. 7 minutos. Dicíamos non que estos partidos teñen moitas intrahistorias, moitos mini partidos dentro. Estamos a ver un deles e quizáis estamos na frontera, quizáis entre dous partidos. Veremos se un partido no que o Siria recupera esa superioridade que amosou durante moitos minutos, ou é un partido no que o Carballal afianza a súa remontada e consigue poñer en apuros o Laver Siria. Agora levamos xa un par de accións de cada un dos equipos de imprecisións, non? De non ser capaces en moitos casos nin sequera de finalizar. Este gol é importante quizáis para o Carballal, distancia de 4 goles a falta de 6 minutos podería ser un gol importante, o mesmo que sería para o Carballal poñerse a 2, non? Balón ao extremo dereito, marca, transforma Martín Fuentes, que celebra así ese lanzamento. Martín Fuentes, que creo que é o primeiro gol que marca despois de varios intentos. Sí, é o cuarto intento que fai no partido, non amañou os 3 primeiros. E aparece de novo Mateo Fallas na portería do Laver Siria para deter o lanzamiento a Anxo Fontán. Madre mía, o partido de Mateo é unha cousa espectacular, Pois sí, porque levaba xa un minutos no banquillo, non deu relevo para buscar quizáis aí un revulsivo o adestrador, pero xa dixo Mateo que non quería pasar máis tempo no banquillo. Acción agora de Diego Antelo, recibe ese desequilibrio no lanzamento. Exclusión agora para Nano. Momento clave quizáis, Santi, agora se o Siria hai quen de gañar esta superioridade numérica, estos 2 minutos nos que xogará con un xogador máis, porque pode acrecentar a ventaxa ata os 5 goles, non? Un tamaño quizáis moi complicado para o Carballal. Vamos a Dani Mayo, desde os 7 metros, Dani Mayo, e aparece unha vez máis JT, que parece rebelarse contra o aparente destino do seu equipo. JT tamén facendo quizáis un pouco máis irregular que Mateo, pero facendo intervencións de moitísimo mérito, non? En momentos clave, non? Xa cando quería romper o partido Siria na primeira parte encadenou 5 paradas consecutivas, non? E agora tamén quere ser protagonista. Pues esta pérdida de balón agora por parte do Carballal. Cada unha das posesións desperdiciadas nestes últimos 5 minutos pode ser a sentencia derradeira para o partido, non? Teñen que están a traballar moi ben no plano defensivo. Iago está a axudar moito tamén na portería, pero teñen que quizáis dar un paisiño adiante, encaixar un par de goles rápidos e poñer en apuros, non? O Carballal, o Siria, perdón. Perdeu quizáis esas boas sensacións dos minutos anteriores. E o Siria agora o que leva quizáis as rendas do partido. Esteban Puñal buscando un espazo, balón para Diego Antelo. Ameaza de pasivo agora Esteban Puñal, finta de brazo, busca Esteban Puñal. Moi boa reacción agora de reflexos de JT. Unha nova parada. Pode ser clave este xogador JT que este ben na portería do Carballal. Balón para Alex López, busca espazo Alex López. Ese lanzamento, pintan pasos. Sacábase ese lanzamento de cadeira de novo que se colaba pola escuadra da portería. Tremendo de Alex, A verdade que para o porteiro é certamente complicado, non? Porque ademais é capaz de baixalo, como ti ben dices, de leválo arriba co brazo abaixo en unha situación revirado, desorientado, non? Co tronco orientado hacia a grada prácticamente, non? Un xogador que ten moitísimos recursos a efectos do que o lanzamento refire. Xoga o Siria buscando ese espazo para Mario Cancela. Mario Cancela que falla o lanzamento. Imprecisións agora por parte dos dous equipos. 4 goles de diferencia cando quedan menos de 4 minutos para finalizar o partido. O
o Carballal que ten que dar un empurrón se quere ter opción nos minutos intres finais do partido, Agora quizáis as acciones confusas aí no 40 por 20. Defensa mixta agora por parte de Yago, Esteban Puñal. Volven a ese esquema de doble mixta, ¿no? Que tanto redito lles deu. Siria que non ten prisa. Agora erra o lanzamento Dani Mayo. Tenía algo máis que deixaran seguir. Alex López busca lanzamento. Alex López que ese balón que impacta na defensa. Golpe franco, pitan os colexiados. Entramos nos últimos 3 minutos de partido. O Carballal loitando por recuperar esa diferenza, por obter esa plaza na fase nacional, no sector nacional. E agora pérdida de balón. Pérdida de balón de novo do Carballal. E o tempo que se lle esgota. Pois sí, 2 minutos e medio, 4 goles no marcador. Se veía complicado, non imposible, pero sí ben complicado. Que o Carballal consigue reducir esa distancia, por lo menos conseguir esa prórroga que xa o día de onte conseguiron atopar. Polo pronto avanzan liñas, defensa moi profunda. Veremos se provocan pérdida de balón rápida. Ameaza de pasivo agora para o Siria. Falta un ataque agora, infracción por parte de Diego Montelo. El balón para Yago que comanda este contraataque, esta transición, esta segunda oleada. Yago que busca o espazo, ten que buscar unha solución rápida ao ataque. Os árbitros que pitan ese golpe franco. Menos de 2 minutos para rematar esta segunda metade, este terceiro ou cuarto posto. Que complicado ten agora o Carballal para conseguir algo positivo. Yago que busca, Yago que non se rende, Yago que sigue buscando esas opcións. Yago que non entende de marcadores, está a loitar como auténtico guerreiro no centro do ataque do Carballal. Moi boa acción agora de falso cruce, balón para Anxo, demostrando esa calidade que ten Anxo Fontán. Transforma, reduce a diferencia a 3 goles, pero 1 minuto e 20 segundos, quizáis complicado que vexamos de novo a prórroga agora neste partido. Sería que ten todo de cara para amarrar este partido. Moi boa loita agora por parte de Lois. Bueno, posesión para poñerse a 2 goles a falta de 1 minuto, ¿no? Estáis non este todo. Bien Disomedo, ese balón con man izquierda de Alex López, que aparece un momento importantísimo, esa diferencia de 2. Defensa adiantada agora por parte do Carballal. Non comete erros agora, esta ventaxa de 2 goles que pode poñer nerviosos os xogadores do Siria. Mario Cancela que busca espacio, Mario Cancela que busca zona exterior, recibe a falta da defensa. 35 segundos, moi complicado, pero ninguén dixo que o Carballal se rendera. Van a loitar estos últimos intres do partido. 25 segundos, Mario Cancela que busca espazo, Mario Cancela que a pique está de superar. Golpe franco, ameaza de pasivo. 15 segundos para o remate. O Siria que cabalga cara ao sector nacional, a esa clasificación, este terceiro posto. 5 segundos para o remate. Yago que busca xogar esta última acción. Xoga con Brais. Gol que non sube o marcador. E o Siria, o Laver Siria, que alzase coa terceira posición neste campeonato galego. Logra acabar esa fase de nacional, ese sector nacional. Y desde aquí darle enhoraboa ao Laver Siria por conseguir ese éxito ante un Carballal que quizáis paga o esforzo de onte. Foi titánico. Nada, uns últimos comentarios, Santi, para rematar este partido. Pois o meu xuizo, victoria merecida para o Laver Siria, non? Un partido completísimo de inicio a fin, xa que incluso na primeira parte foi quen de acadar unha pequena distancia, que foi quen ademais de mantelo ao longo de todo o partido, non? Ben é certo que o Carballal, que nunca perde a cara, estivo a piques de materializar o empate, incluso, non? Situándose 3 goles por debaixo, pero Siria nese momento puxo de novo a dianteira no marcador, cun par de situacións ofensivas de moitísimo nivel, cunha defensa que tampouco mantivo, que tamén mantivo a súa intensidade nestes últimos intres do partido, co cal victoria moi xuizo merecida para o Laver Siria. Enhoraboa a ambos os dos equipos. Vamos a pechar esta retransmisión cos comentarios de María Fresco. María, que tal viches o partido? María Fresco. María, que tal viches o partido?
Pois bueno, a pé de pista, a verdad que estivo un partido pois moi emocionante, pese a superioridade do Xiria nesta segunda parte, que ao final conseguiu remontar un pouquiño o Carballal, ainda que non foi suficiente, pero bueno, un partido de moita calidade. Vin cousas en algúns xogadores que fintas que facía tempo que non vía, rompendo caderas algún por aí andaba. Bueno, decirvos a todos que non vos vaiades do streaming da Federación Galega de Balonmán. Ahora ven o seguinte partido, o partido polo campeonato galego, e tamén moi pendentes da entrega de trofeos que daremos en directo e falaremos cos protagonistas desta xornada. Gracias, María. Pechamos desta maneira a retransmisión, vendo o saúdo dos dous equipos. Vemos como os xogadores do Xiria de Carballo como celebran este éxito. Como dicía María, non vos vallades porque temos aínda todo por xogar esa final do Campeonato Galego Xuvenil masculino, un partidazo este Cisne Luceros. Veremos aquí ás 7:30. Dentro duns minutos conectaremos de novo. Gracias, como sempre, por estar aí vendo connosco este partido. Gracias por participar no chat. Vémonos nuns minutos.